os bolos de Quiroga e os de Visuña. Son as dúas modalidades moi parecidas. Tanto os de Visuña como os de Quiroga cambian os bolos, as boliñas que son un pouco máis largas. Os do Courel incorporáronse este ano a Xotramo. Son os bolos máis pequeniños que só xogaban, só queda nesa parte da provincia de Lugo, alá nas montañas entre Lugo e León. E máis novidades. Aquí temos o xogo que é a marqueta, que é de Mazaricos, de cerca de Coruña. Teñen que tirar os xogadores a pedra a unha distancia máxima de 7 pasos, e o que quede máis lonxe da marqueta é o que empeza a tirar. Isto ven de antes de cando os nenos iban ás fincas cos pais e xogaban pois dándolle aos marcos das fincas. Aos xogos autóctonos sumouse o Querlido, un enredo semellante ao diábolo que veu de Alemaña. Os pés son de madeira e logo ao final dos pés leva como un contrapeso. Tense que ir lanzando entre dous xogadores e cada vez separando máis as distancias, non pode caer o chan. Xotramo continúa coa recuperación dos xogos tradicionais cun fin lúdico e didáctico. É parte da nosa cultura e non a debemos perder, entonces é por eso que é como o idioma, dicen que cada palabra que se perde, pois que se perde un tesouro. Xogamos a tirar garbanzos, aos zancos, a darnos cos sacos, e as carreiras de sacos, a lanzar os sachos, a moitos. Íamos para xogar, por divertirnos, que nos gusta moito xogar aos bolos. Ela xoga a todos os xogos como a nosotros e xoga moi ben. Entre os máis practicados, atinarlle a chave. Estes últimos anos hai unha evolución bastante máis de xente, facemos unha liga e hai 3 categorías agora polo aumento de xogadores na comarca. Un xogo que está collendo bastante forza. Por terceiro ano consecutivo, o Club 6 Concellos sorprendeu coas súas exhibicións de xogos rurais asturianos, portugueses e vascos.